Creo que o punto máis positivo das clases no rural é que, polo xeral, o comportamento do alumnado, pola miña experiencia, é moito mellor que nas zonas urbanas. Ademais, as clases non están tan masificadas, polo que o rendemento tanto do alumnado como do propio profesorado eu creo que é moito maior. Máis personalizado, podes atender mellor as dificultades ou as necesidades do alumnado, coñeces as familias, coñeces os nenos moi ben, e iso danos unha visión moito máis grande do noso alumnado. Ademais, o feito de que sexan moitos menos por aula permite facer moitas máis actividades. Eu creo que todo iso redunda na calidade do ensino. Pois as ventaxas fundamentales é a educación que reciben en todos os aspectos. Non solamente a nivel de coñecementos, que adquiren moitísimos coñecementos tamén porque tiveron moi bons profesores sempre, pero influye fundamentalmente que son moi poucos alumnos. E a educación pois en todos os sentidos da vida. E ao final é unha gran familia. Primeiramente, diría que a capacidade que teñen de traballar un montón de temas totalmente transversais, en contacto directo coa natureza, teñen a capacidade de poder atender dunha forma moito máis personal a cada neno nena e as relacións e o trazo alumno-profe sempre vai máis alá e a veces pois é moi necesario. Puntos negativos, pois, eu creo que prácticamente non hai ningún. O único que ao mellor, pois tivemos algunha clase moi pouco numerosa, é dicir, o que sería o punto positivo a veces é negativo no sentido de que mellor con 7 alumnos non podes facer as actividades que che gustaría facer, pero polo xeral creo que os puntos positivos son máis importantes que os negativos. A principal desventaxa sexa que moitos nenos no rural non teñen acceso a internet ou unha conexión mala e iso ao mellor dificulta determinadas tipos de actividades pola rede, pero polo demais eu creo que é moito máis motivador, moito máis enriquecedor e permítenos facer un mellor traballo. O único punto negativo que lle atopo é que si queren facer algunha actividade pois extraescolar, aunque si se ofertan no cole, pero calquera outra que non fora impartida no centro, hai que coller sempre o coche para ter que ir pois á cidade máis cercana, á vila, onde oferten pois esa actividade. Ou ao mellor, algún cole do rural está abandonado a nivel de transporte, a nivel de axuda económica, costa moito a veces facer algún tipo de actividade extraescolar, pero a vida no rural é maravillosa.